Imos pasar agora a outro país de Europa Central, imos ir cara a Alemanha agora, chamando ao noso colega do IGADI, Christoph Schreimoser. A ver se está ben ese apelido. Christoph, xurista de orixe bávaro, actualmente profesor sustituto en Dereito Internacional Público e Relacións Internacionais na Universidade da Coruña. Ademais, é investigador asociado do IGADI e delegado do IGADI no campus industrial de Ferrol. Neste momento está desenvolvendo a súa tese doutoral no ámbito do Dereito Internacional do Patrimonio Cultural. Boa tarde, Christoph. Muchísimas gracias, Dani, por la presentación y una pronunciación perfecta do meu apelido, que non é nada fácil. Benvidas a todas as persoas que nos están vendo, escoitando a esa parada do Maratón de Galeguidades en Alemania, que, bueno, para mí como bávaro que vive na Galicia, pues é un placer poder participar, coñecer pues, as experiencias dos meus homólogos galegos en Alemania, e hoxe temos conectados dúas persoas directamente dende Alemania, dende Stuttgart e dende Heidelberg, que, bueno, vou a pasar brevemente a presentar as dúas persoas e despois xa entramos directamente na conversa para non perder moito tempo. Temos, por un lado, a Patricia Silva Fernández, que naceu en Monforte de Lemos, ainda que se criou despois na Coruña, antes de marchar a Madrid para estudar aí Dereito. Pero non se quedou en Madrid, senón continuou a súa viaxe a Alemania, máis concretamente a Stuttgart, onde vive xa dende o 2003. Aí en Stuttgart traballa no Consulado Xeral español, actualmente como a encargada do Departamento de Descenso e Visados para a colonia española. E por outra parte, temos a Óscar Loredo Lamas, que é doutor en Filoloxía Hispánica pola Universidade da Coruña e actualmente profesor de Lingua Española e Traducción na Universidade Alemá de Heidelberg. E, ademais, creo que é moi interesante tamén para a finalidade do Maratón de Galeguidades, aí tamén, no 2012, é director do Centro de Estudos Galegos desta universidade. Moitísimas grazas aos dous por ter aceptado o convite, por participar nesta conversa, e, bueno, teño moita curiosidade de escoitar as vosas experiencias. E, bueno, pensei para tentar un pouco, facervos, primeiro unha pregunta persoal, que vos trouxo a Alemania. É dicir, cales foron para vos os vosos motivos para emigrar ao país xermano? Patricia, se queres empezar? Hola a todos, bons días. Pois eu viñen porque coñecino que hoxe é o meu marido en Madrid e por eso viñen a Stuttgart. Levo xa aquí 20 anos, moito tempo. Que ben. E no teu caso, Óscar? Bueno, eu viñe no 2005 con a bolsa postdoctoral da Fundación Alexander von Humboldt para facer un proxecto de pesquisa internacional. Gostoume no 2008, despois dun paréntese na Coruña, volvín definitivamente para a Alemanha a cátedra que ocupa agora en Heidelberg. O sea, bueno, foi unha decisión totalmente de promoción personal, ¿no? Digamos así, por lei laboral. Entón, temos aí dúas razóns, dous motivos diferentes. Parece moi interesante porque, obviamente, bueno, como todos sabemos, Alemania é tamén un país da emigración galega histórica, dentro da Europa. E vos, na vosa experiencia, credes que os motivos, as razóns para emigrar a Alemania cambiaron, son diferentes hoxe en día en comparación cos anos 60, 70, ou diríades, bueno, fundamentalmente, pois, en xeral, ainda é bastante parecido? Ok. Eu penso que cambiou moito. A xente que viño nos anos 60 era xente traballadora, viñan a traballar nas fábricas. Hoxe en día temos moita xente que veñe, empeza a súa experiencia na Alemanha cun Erasmus,
moitos quédanse, hai outros traballadores cualificados que empezan a traballar na nosa zona, no sur, hai moitos enxeñeiros, por exemplo. Sí, sí, sí. Bueno, Patricia ten o libro de diagnóstico, porque ao traballar, digamos, no consulado ten unha visión en directo das trayectorias, non? Pero desde o punto de vista académico dos estudios da migración é evidente que cambiou, non? Cambiou na cantidade, non? Digamos, desas migracións masivas, laborais, pouco cualificadas, masculinas fundamentalmente, dos anos 70, a través dos seus convenios laborais, pois agora é unha emigración máis pequena comparativamente, ainda que moi significativa, porque Alemania é un destino prioritario das migracións mundiais, pero digamos estamos falando de 17.000 personas que viven agora aproximadamente en Alemania, de nacionalidade española e de orixe galega. En cambio falábamos de esos anos 70 de 600.000 personas, non? Que era un colectivo enorme, xunto coa Yugoslava da entón, da que hoxe é a antigua Yugoslavia, pero entón da Yugoslavia, de Grecia, de Portugal, etc. Bueno, cambiou tamén na composición, non? Cambiou, digamos, era unha composición menos cualificada, máis masculina, máis xoven. Agora a española non é unha emigración especialmente xoven, é xove en comparación con outras, mas, claro, porque unha emigra a idades temperadas, pero non é das máis xoves, é moito máis xove, por exemplo, a latinoamericana, por centro dos países latinoamericanos, non? Hai 4 ou 5 anos de diferencia. É unha migración máis heteroxénea, máis cualificada, é unha emigración distinta por onde viven, non? Porque as emigracións dos 60, 70, dos 80 vivían en espazos máis laborais, periurbanos, agora viven en espacios plenamente urbanos, non? Nas grandes cidades. O 80% da migración galega en Alemania vive en grandes cidades, vive nas 5 principais cidades do país, en Hamburgo, en Berlín, en Stuttgart, en Colonia, Frankfurt, etc., nese Renania do Norte de Westfalia. E cambiou tamén na forma de vivir tamén, non? Digamos, antes asociábanse, formaban grupos máis ben segregados, incluso polo descoñecemento da lingua, donde había unha pequena culturalización, non? Vivían en pequenas Galicias dentro de Alemania, e hoxe os emigrantes son máis heteroxéneos, son máis individuais, son eles mesmos nodos de relacións centrífugas con moitas persoas de outros mundos, entón non presentan aspectos máis asimilados e máis integrados que os que presentaban entón, non? É unha inmigración máis transformada, digámoslo así, non? Aí, ese é un punto moi interesante, creo que mencionaches, que conecta moi ben coa seguinte pregunta que vos quería facer, que é sobre como se organiza a migración galega en Alemania, non? Ti xa dixeches que aí, pois, polo cambio das características desta emigración, que hai certos cambios, non? Tamén na maneira de vivir, digamos, a galeguidade en Alemania, pero como é hoxe en día? Sigue existindo, síguese facendo a organización da emigración da comunidade galega a través dos centros galegos, ou diríades hoxe en día pois é máis diversa, hai grupos en redes sociais, etc. Como é a conexión? Non sei, Patricia, ti que traballas no consulado xeral, como percebes? Na miña zona hai unha asociación de gaiteiros en Esslingen, pero non é... Todas as asociacións están no norte, ou hai máis no norte que no sur. En Hannover, en Múnich, en Gütersloh. Na nosa zona hai unha asociación de pais en Esslingen, eles ten un grupo de gaiteiros, pero eu penso que en xeral as novas xeneracións están intercomunicadas por Facebook, Twitter, non senten a necesidade como sentían a xente nos años 60 de ir a un local e falar o idioma. Eu, por exemplo, teño contacto con meus pais a diario por WhatsApp, ou falamos todas as semanas, é diferente da época pasada. Máis diversificada nesse sentido, quizás. Eu penso que sí.
Claro, claro, esos centros galegos que existiron por moitos países, pero en Alemanha eran moi significativos porque Alemanha era un gran destino de migración, non? Eran centros que tiñan múltiples funcións para un colectivo, é dicir, un tiña que ter a condición de galego para entrar, digámoslo así, e a partir de aí abríanselle portas de axuda social, de axuda laboral, de asesoramento, de integración, en fin, dende buscar casa ata actualizar o carné de conducir, facer papeles de xestións de distinto tipo, para que as persoas non estaban moitas veces cualificadas, non só polas súas competencias e habilidades sociais e cognitivas, senón sobre todo pola falta de coñecemento do idioma, da lingua, non? Entonces, os centros galegos eran centros de axuda mutua, digámoslo así, de abaratar os costes de integración naquele momento, non? Tiñan un gran... Ademais, pues, como decía Patricia, podías falar galego, ter a cultura que as raíces, manter os coñecementos do día a día que pasa nun mundo no que as noticias chegaban pois máis a modo, non? Hoxe, os centros galegos xa non son só de galegos, son de xentes de outras rexións de España, incluso son de xentes de descendentes de galegos, pero que están xa casados ou xuntados con personas de Alemanha. É dicir, que é un centro xa máis heteroxéneo, non? Máis transformado, digámoslo así, non? É outra galeguidade, digámoslo así. Entón, obsérvase que os individuos pasaron a ser, digamos, como activos, como o internet das cousas, non? Eles mesmos pasaron a ter relacións en forma de redes máis heteroxéneas e con algo que non era a condición de ser galego necesariamente, senón de ter un pequeno vínculo afectivo, de haber tido estado en Galicia, etc. Pois, hoxe nos centros galegos hai persoas alemás que simplemente fixeron o camiño de Santiago e coñeceron a cultura, a lingua galega e desexan formar parte desa rede, digámoslo así, non? En ese sentido son eles nodos de relacións a partir de outras características, non? Pois como decía Patricia, pois o compartir unha afición musical, ter a condición de pai ou de nai de persoas que queres transmitir o galego a esos fillos, etc. Non? É unha relación moito máis heteroxénea e con moitas ramificacións, digámoslo así, non? Non era tanto como un centro ao que había que ir, agora son as persoas as que crean as relacións, non? Muy interesante ese cambio, ¿no? De cómo se organiza la diáspora galega en Alemania, que seguramente también será parecido en otros países, ¿no? Y ahí, pues, también teniendo en cuenta de que, pues, que siempre había y que está siguiendo habiendo, pues, mucha inmigración galega a Alemania, pues, también podría pensar, ¿no? Que, pues, Galicia también esté presente en la conciencia, en el conocimiento alemán, pero es realmente así, es decir, es reconocible Galicia en Alemania o qué se conoce de ella. Alén, bueno, Oscar ya mencionó, ¿no? Camino, que creo que seguramente es bastante conocido también en Alemania, pero alén disso, ¿qué diríades que conocen o hay mucho interés por conocer a Galicia? Eu penso que todavía é descoñecida, pero para unha parte da sociedade é unha zona interesante, porque coñecen as praias, coñecen moitos alemáns fan sendeirismo, por eso coñecen o Camino de Santiago, Fisterre, os balnearios, por exemplo, aquí a xente vai mucho ás termas, aos balnearios. Eu penso que sí que lles gusta. Tamén saben que chove. Eso tamén é coñecido. A natureza. Así que hay potencial para, digamos, impulsar sí. a proyección galega en Alemania ainda. Potencial non aproveitado, digamos. E o viño branco. Coñécese moi ben, en calquer supermercado podes encontrar. Digamos, a pregunta de Christoph é doble, en realidade, non? Un é se os galegos somos recoñecidos, digamos, como parte da memoria colectiva da construcción da Alemanha. A resposta é que sí, non? Digamos, hai un certo cariño e integración dos galegos que se quedaron aquí
que teñen fillos, netos, xa hai terceiras, cuartas xeracións de descendentes de galegos dos anos 60 e 70, e teñen unha alta integración, é unha, digamos, unha unha alta integración dentro do país, non? E recoñécese por parte dos alemáns a labor que fixeron naquele momento como forza de traballo, como personal laboral, non? E non é, digamos, un grupo especialmente amenazante, digamos, para o endogrupo alemán, non, digamos, de alguma maneira. A segunda pregunta é se os galegos mesmos nos recoñecemos como parte de Alemanha, non? A resposta é que sí, digamos, Alemanha non é un espazo agresivo que se exixa perder as túas raíces, os teus vínculos, é fácil manter actividades culturais, é un país receptivo a utilizar as linguas, etc. Non hai 5 leitorados nas universidades onde se ensina galego, algunhas delas das máis importantes do país, tanto en Berlín como en Heidelberg, por exemplo, que son universidades digamos, das máis coñecidas e antigas do país. Hai actividades no Instituto Cervantes a favor do galego. Os centros galegos e os consulados, a embaixada, organizan por todo o país actividades culturais e asociativas. En fin, un non se sinte obrigado a olvidarse do seu pasado estando en Alemanha, non? En ese sentido, eso permite ser recoñecidos, ter visibilidade nos espacios sociais, non? E pois ocorre unha cousa que os galegos, ao vivir en poucas cidades, en espacios bastante concentrados, cando un sai á rúa, no espacio social ve galegos, non? É fácil encontrar en determinados espacios galegos. Múnich, Hamburgo, Berlín, Stuttgart, son cidades grandes, pero se un sai á rúa encontra un galego. E crea relacións no seu traballo, no seu coa veciñanza, etc. Non? Hai unha visibilidade favorable ao mantemento do galego, hai interés en manter as raíces e a cultura galega, e hai intereses. Galicia, como decía Patricia, é un espazo que cada vez é máis atractivo para os alemáns, polo tema da ecoloxía, polo tema da naturaleza, polo tema da lingua, da cultura, digamos, dese multilingüismo. E incluso as redes sociais facilitan o acceso por parte de persoas de origen alemán ao coñecemento de Galicia. Non? Eu creo que aí temos un gran potencial, sobre todo co mundo da naturaleza do mar, non? Como obxecto de estudo, como obxecto laboral, e como obxecto de crear sostibilidade no mundo, non? Eu creo que Galicia é unha parte que, como decía Patricia, sigue sendo descoñecida, mas cada vez esa Galicia, esa España verde, é máis buscada por parte da Alemanha, non? Moi interesante esas observacións que de feito é de xeito anecdótico, pois tamén teño esa apreciación que cada verán vexo máis coches aquí en Galicia con matrícula alemá, que cando cheguei non eran tan habituais, mentres agora sí que adoita haber cada vez máis. Entón, aparentemente, pois, estáse coñecendo cada vez máis, no alentamento do camiño. E, bueno, a mí me parece moi interesante esa conversa. De feito, tería moitísimas preguntas máis, pero por razóns de tempo, desgraciadamente, xa imos ter que ir rematando. Entón, moi brevemente, unha última pregunta. Pois, existe, a maiores de todas esas concepcións de Galicia, a maiores da natureza, do camiño, etc., diríades que existe algunha persoa galega concreta que deixou pegada en Alemanha ou non tanto? Que vos parece? Eu estive pensando, pero non podo recoñecer a nadie. Fixen tamén a pregunta aos meus amigos alemáns. Algún dixo Amancio Ortega, a xente que lle gusta a moda, pero poucos. E logo, outra xente que lle gusta a política dixo o líder da oposición. Bueno, claro, sempre un encontra unha narrativa de éxito, digamos, de persona que influiu especialmente, non? Pero eu, pensando un pouco na pregunta, no fondo, aproveitando este espazo, é unha pequena homenaxe a esa historia colectiva, porque houve moitas persoas, sobre todo de Pontevedra, da Costa da Morte, que
que viñeron a Alemanha, que construíron Alemanha e que permitiron construir tamén Galicia de fora, non? Son historias de retos persoais, de persoas que non tiveron fácil, persoas que tiveron que deixar, sobre todo naquele momento, homes, non? Que tiñan que separarse da súa familia, desplazarse a Alemania, separarse da súa familia, moitos fillos que se quedaron criándose cas aboas nas casas, moitas separacións, moitos dramas que para intentar reconstruir unha situación altamente desfavorable, non? Entón, é unha pequena homenaxe a ese colectivo, que ademais é un colectivo que está cheo de éxitos e de, entre aspas, fracasos, non? Entre de idas e voltas, de separacións, porque agora hai moitos retornos que cando un se xubila, despois non é un retorno absoluto, senón que é unha, como din os alemáns, unha pendulación, non? Que vai un péndulo que vai e ven para manter os fíos cos netos e cos bisnetos, non? Ese drama desas separacións, ese ser estranxeiro dúas veces, de tanta xente, creo que merece a pena ser recoñecido nese espazo, máis que unha persoa individual que hai, non? Que hai persoas que lograron gran influencia política e laboral nos dous países, non? Pero desde aquí vai un pouco un brinde por toda esa galeguidade que xa é parte dos dous países, non? Genial, pues muchísimas gracias a los dos, muchísimas gracias Patricia, muchísimas gracias Oscar por la conversa tan interesante y devuelvo a palabra a Daniel para continuar con la siguiente parada del Maratón de Galeguidades. A mí me gustaría reiterar as grazas, vielen Dank, Christoph, moitas grazas, Oscar, e Patricia.